A empanada en Galicia é un arte. Acompáñame nesta serie das desempanadas máis icónicas de Galicia. Capítulo 5. Empanada de calamares. Estou salivando xa. Empezamos picando en aros os calamares. Estas bolsiñas que vos enseño aquí son as tintas. Retirámolas e disolvémolas en agua para despois usar no guiso. Marcamos os calamares e cando estén listos retiramos e imos pochando as verduras. Cun pouco de sal. Cando as verduras estén ben blandiñas voltamos os calamares e añadimos un pouco de tomate, un vaso de albariño, a tinta e unha folla de lourei. Deixámolo cociñar a lume lento 40 minutos e cando teña esta textura reservamos. E ora poñémonos ca masa. Estirámola con xeito, colocámola nunha placa, poñemos o guiso, tapamos, facemos os bordes, burato no medio, pinchamos e forno 180 grados uns 40 minutos. E listo. Mirade que pinta e que color. Empanada gloriosa e de campeonato.